As nais do alumnado de quinto de infantil do Colexio de Carril volveron a manifestarse diante do centro. Como mostra de apoio, representantes da Confederación Galega de Ampas de Centros Públicos e da Federación de Ampas de Pontevedra sumáronse ás protestas. Consideramos que, repito, habendo infraestructura e habendo recursos humanos, porque de feito hai 4 liñas con 5 mestres, o sea que de infantil especificamente, consideramos de que non se entende por que desde un principio recomendaban de tanto incluso desde a delegación territorial permitían o desdobre, ahora que se poñan de acordo de que un millor é outro. Dende a Confapa piden ao colexio que modifique o cuadrante e vele polo benestar dos alumnos. Que despois de facer un cuadrante que dá moito traballo, hai que facer outro, porque hai que reestructurar todos os horarios. Pero creo que unha dirección dun centro ten que velar por o benestar das familias, e sobre todo das familias, non, dos nenos en sí, porque son de edades moi temperás, que os hábitos que van a coller é interesante. Pola súa banda, dende a FAMPA exixen a educación que antepoña o interese do alumnado ao do profesorado. Estamos buscando unha solución non para uns meses, sino para polo menos 2 anos. Son de quinto infantil, son para 2 cursos. E o que non pode ser, me parece fundamental salientar, que non pode haber unha discrepancia de criterio pedagóxico, porque o principal criterio que se debe aplicar aquí, entre o centro, a inspección, delegación territorial e Consellería de Educación. É dicir, hai unha única administración educativa e ten que haber unhas directrices claras de cales son os aspectos que deben ser prioritarios. Ambas organizacións animan as nais a seguir protestando. Advirten que esta loita non é por un capricho, senón por unha reivindicación lóxica.